O negocio empezou da man do meu pai, Emilio Domínguez, nos principios dos anos 70. Alugou un pequeno local, e aí empezou el a traballar de ferreiro. Era o antigo ferreiro de Priegue, que todo é coñecido por todo o mundo aquí en Nigrán. A partir de aí empezou xa na súa casa, nos baixos da súa casa, montou a empresa xa matriz, empezou xa traballando tamén co aluminio, e despois de ali a 20 anos foi cando montou esta nave toda. Aquí xa incluímos tamén o acero inoxidable, incluímos tamén o PVC, aquí estamos máis ou menos ahora somos 5 personas traballando, 3 somos de Nigrán, pouco a pouco, ahora el xa non está dirixindo empresas, está xubilado, entón ahora tócame a min un pouco a labor de levar o barco pa diante, non? Un pouquiño pouco a pouco e nada. Non ten moita historia, ten a historia que ten, nada máis. Traballar, traballar, traballar e traballar. O que máis me gusta de ter o negocio en Nigrán realmente son dúas cousas. Primeiro, a xente de Nigrán. A xente de Nigrán é moi aberta, é amável, é familiar. Ten un trato moi familiar. Cando vas a unha casa a facer unha obra, sempre te ofrecen pa beber, pa todo, moi ben. Outra cousa que máis nos gusta de Nigrán, sobre todo, é a situación que ten. Polo noso negocio que nos dedicamos á construción, é vital, porque é un sitio que está moi preto dunha gran cidade, é un sitio con turístico 100%, é o centro do Valmiñor. Entón, o que máis nos gusta de Nigrán, sobre todo, son esas dúas cousas, a xente e a situación. Porque aquí temos todo a man tamén, temos, queres ir ao supermercado, teilo aí ao lado, queres ir á playa, teilo aí ao lado, queres ir ao monte, teilo ali ao lado, teis todo, entonces. A situación é privilegiada. O comercio local, en xeral, é positivo por moitas cousas, pero por moitísimas cousas. Primeiro, é vital. Sen o comercio local non se entende nada. Eu non concibo un pobo como Nigrán sen comercio local. Non habría restaurantes, non habría bares, non habría panaderías, non habría talleres pequenos, non habría nada diso. E iso xenera riqueza, xenera empleo, entón é imposible ter un municipio como Nigrán sen comercio local. E outra das cousas que eu creo que é vital que é a interacción da xente. Sen o comercio local a xente non interacciona, non se reúne. Como comprase nunha tienda do pueblo, sempre conoces o dueño, falas co... É máis familiar, non? É distinto, me parece a mí. Eu son de mercar en Nigrán. E ti, de quen ves sendo? Home, eu levo moitos anos aquí, entonces non sei o gusto no outro lado. Ele é de Chandebrita. Eu son de Chandebrita. E a miña nai é de San Miguel, entón fixeron unha reta así. Eso estámonos no medio. Ou por internet, se compras por internet, eu iso xa non o utilizo. Entendes? Eu iso de internet non comprar así por comercios que non conoces non me gusta.